Alex Pernas desgranou Passepartout, unha novela coa que quere invitar á reflexión ao lector. Está baseada nun soño do seu autor e define el mesmo a súa obra como fermosamente atroz. O pasado venres desenvolveuse o encontro mensual de Barbantia e nesta ocasión o Centro Cultural Lustre Rivas de Ribeira acolleu a presentación literaria. O escritor Alex Pernas e a súa obra Passepartout foron os protagonistas. É unha novela autoeditada que conta cunha trama situada no século XIX. Un libro algo revirado, así que para facerlle homenaxe vou empezar a presentación deste libro nada musical cun par de referencias musicais. Escribe Passepartout, pronúnciase Passepartout. Entón, bueno, sei que a maioría de vos viñestes por isto, xa podes marchar. Passepartout tamén está baseada nun soño que tiven hai anos e que se ben ao final a historia acabou tomando derroteros bastante diferentes, aínda hai algo, unha base que continúa no libro. E pediu ao público que acompañara nese soño. A primeira vez que naceu fixo nun 1 de xaneiro. O seu diminuto corpo saiu ao mundo ensanguentado bramando as 0 horas, 0 minutos e 0 segundos, tal e como indicaría o reloxo de haber algún nese lugar. En troques das paredes baleiras que lle deron a benvida a esa casa prácticamente erma. Fora daquela estancia pobremente iluminada, o vento bruaba, acompañando a choiva nun temporal que nin sequera os máis anciáns daquel tempo recordaban. Deixou varias pistas sobre o libro, pero sen afondar moito en el, xa que sostén que... A pouco que digas do seu argumento, do que trata, pode estropear a experiencia lectora. Pero para axudarvos un poquinho, para que podáis saber un pouco máis de que vai, gústame mencionar outras obras que, aínda que son diferentes entre elas e o seu argumento tampouco ten que ver con Passepartout, sí que teñen certas temáticas e certas cousas en común para que sabades un pouco por onde poden ir os tiros. A primeira delas é Lolita, do ruso Vladimir Nabokov. A segunda das obras é A vegetariana, de Han Kang. O terceiro é O perfume, de Patrick Süskind, e suma a lista Misery, de Stephen King, entre outros volumes que mencionou. Menciono estas obras porque teñen certas temáticas en común, pero sobre todo por outra razón, porque eu cando as lin ou cando vin as películas baseadas neles, tiven sensacións similares ás que penso que poderedes ter vos cando leades Passepartout. Porque Passepartout é un libro fermosamente atroz. Un libro atrozmente obsesivo. A historia dunha obsesión que nunca terá fin. Tamén estiveron no acto de presentación o alcalde de Ribeira, Luis Pérez Barral, a vicepresidenta de Barbantia, Encarna Pegó, e a secretaria da Asociación Cultural, Milagros Torrado.